Gas Natural patrocina este espazo. Calocas, cebas, marlotas, ulvas, sargazos. As algas sempre foron aproveitadas polos campesiños da costa como fertilizante. A mistura de algas con restos de peixe ricos en nitróxeno e fósforo era o mellor adubo para cultivar patacas. O sargazo aínda se usa en Apulia, na costa norte de Portugal, no cultivo ecolóxico en Maseira. Cando se producen arrebazóns, os campesiños de Apulia disputan polo sargazo. A recolleita de algas en Galicia para usos agrarios era unha tradición ancestral que se repetía cada ano tras os temporais que xeran as arribazóns. Pero hoxe pouca xente vai apañar o sargazo. E as toneladas de algas amoréanse na praia de Arealonga, en Fazouro. Esta é unha das 6 praias da costa lucense que estudan estes investigadores. A Universidade de Santiago e a empresa Pescado Rubén de Foz colaboran dende hai un ano nun proxecto innovador. Aproveitar as algas e os restos de peixe que xera a empresa, 700 toneladas ao ano, para elaborar un fertilizante ecolóxico mediante técnicas de compostaxe. Argazo na area ven para a aldea, ¿no? Hay refranes que dicen esto y realmente las algas siempre constituyeron en la costa un recurso muy apreciado, ¿no? ¿Qué pasa? Hoy en día, lógicamente, no hay mano de obra que recoja las algas. Como decíamos, las algas son muy pesadas, tienen mucho contenido en agua y tampoco en la costa hay una actividad agrícola tan importante. De hecho, la gente se dedica más bien a otras cosas, ¿no? Entonces, hay zonas en donde se siguen conservando estas prácticas tradicionales, hay algunas en Galicia, pero zonas como esta, por ejemplo, apenas la gente utiliza ya las algas ni siquiera para fertilizar sus huertas, aun sabiendo que realmente es un abono de muy buena calidad. Os investigadores controlaron mes a mes as arribazóns de algas nas praias da Mariña Lucense. Tamén estudan os tipos de algas e a súa composición. E os resultados son prometedores. Só no ano pasado arribaron 10.000 toneladas de algas. As arribazóns prodúcense na primavera e no outono, sobre todo nos meses de novembro e decembro. No en todas las playas se pueden recoger algas, hay playas aquí cercanas que están protegidas porque están dentro de una zona LIC de protección ambiental, de tal manera que no se puede hacer una recogida como se podría hacer en estas otras, ¿no? As algas recolleitadas amoréanse nesta parcela experimental e deixanse algún tempo ao aire. Aquí ensaiaron cos restos de peixe e con cortiza de piñeiro. Cada pouco faise un control de temperatura e de oxíxeno. A idea deste proxecto, coordinado polo Grupo de Investigación de Ecoloxía Agraria, é comercializar este adubo ecolóxico e de paso darlle un destino ambientalmente correcto ás toneladas de residuos que xeran as empresas de procesado de pescado.